O segredo da longevidade, eu penso que está na pasión e na constancia, porque desde que empezamos agora pasamos por uns saltos moi agradables, pero tamén pasamos por uns fondos moi, moi duros, eh? O coro tuvo momentos onde minguou moitas voces, chegamos a ensaiar na escaleira do concello, na calle, e aquí mesmo, o sea que soubemos soportar todas esas trabas que nos puxo o camiñar durante 30 anos. Caro Baroja, un ilustre historiador español, decía que un pobo que non ten un coro ou unha banda non ten esa conciencia de ser ciudadanos. É un grupo de veciños que viven xuntos, pero que non comparten o máis importante, que é a música. O coro depende de que Verín teña conciencia de que necesita música. E de feito tena, porque eu cando empecé aquí non había nada, ahora hai un conservatorio maravilloso. Hacer que a xuventude se achegue á coral. Cal é o Sí. segredo? O segredo empeza na semente, nos conservatorios, que a xente lle colla gusto á coral, porque a coral de Verín naceu gracias á ilusión que tiñan uns antigos membros do coro da Mercé que se desfixera no ano 68. E quedou a semente hasta que conseguiron relanzala de novo. No Verín sempre hubo moita historia musical, sempre foi unha cuna de grandes voces. Hubo mestres musicais como Alfonso, como Vernei, como Paradela, como Don Agustín Cancio, que pouco a pouco foron sementando pequeniñas dosis musicales en Verín. E no ano 64 chegou aquí aos Mercedarios un padre que era o famoso Padre Reyes. Formou un coro mixto na Mercé. Foi destinado a Puerto Rico no ano 68 e o coro quedou sin timón e o coro desapareceu. Non había músicos que poideran facerlle frente. Ese coro, unha vez desfeito, pois chegou a tristeza ao pueblo. Membros dese coro, nos anos 90, empezaron a dicir: temos que montar un grupo coral. E apareceu aquí Fernando de Sousa, un portugués que traballaba nesta carnicería, tiña coñecementos musicales. Chegaron a xuntarse pois unha docena de antigos membros do coro da Mercé. Chegaron a formar así pois un coriño de 15, 16 persoas. E o Fernando marchou, casouse en Viana e marchouse de Verín porque colleu a gestión do matadeiro do barco, de Trives ou Palá, entonces abandonou Verín. En ese intermedio quedou José Luis Santiago un pouquiño ao cargo da coral de Verín hasta que se desfixo. Empezaron a buscar, falaron co que era director da banda, con Manuel Paradela, pero non conseguiu armar nada. Ata que un día, pois, non sei como, localizáronme, falaron comigo, e eu, si, realmente, dixenlle que eu non estaba preparado, que eu que os axudaba a manterse hasta que buscaran un director. Ya está hoxe, xa non buscaron nunca máis. Nesa altura, deixei a enseñanza para dedicarme a axudar aos meus pais, á empresa familiar e á música. En todos estes 28 anos, que diferencias hai da coral de hai 28 anos a coral de Ui, hoxe? a coral non é un grupo lineal. Tuvemos momentos, ao levar 5 anos, donde en Portugal, por exemplo, eran tantos os aplausos que nos deron aí no Forte San Neutel que non nos deixaban cantar e non paraban de aplaudir. E aí 5 ou 6 anos tuvemos un momento moi baixo porque falleceron un par deles, marcháronse outros, fixéronse xente moi maior. E aprender a cantar, a engranar, necesitas 4 ou 5 anos hasta que volves a... Ahora, por exemplo, estamos nun momento de manterse, porque despois de 1 ano e medio así hai que facer un esforzo para non casi iniciar,
pero estar aí. Corona e eu estamos sempre xuntos. Na parte musical non me axuda, pero eu na parte administrativa tampouco lle axudo, pero estamos sempre xuntos. Apoyamos nos os dous, e Mercedes, e todos, e todo o grupo, que non é que solo sea Corona e Mercedes, todo o grupo está aí, é un grupo moi familiar, moi familiar. Cales son os proxectos a curto prazo que tedes? Non sei se tedes algunha actuación prevista? Sí, pois o sábado que ven xa nos vamos a Sada. Vamos a Sada e despois o noso concerto de Reis o día 6, que solo o ano pasado, este ano, deixamos de facelo. O reto máis grande que lle queda a coral pois é manterse e sobrevivir nesta época que é dura e difícil.